Bueno, proseguimos entonces con, después de esta interesante charla, con otra igualmente interesante, coadautora en Sociología, Silvia Pérez Cruz, investigadora especializada en biología. Ay, perdón, nada, nada, Silvia Pérez Freire. Investigadora especializada. Muy cantante, muy. Sí, por eso se me fue a mí, perdona, escribinos. Sí. Investigadora especializada en violencia de género dende hai máis de 15 anos. A súa tese sobre a trata sexual como mecanismo social que oculta a prostitución como manifestación da violencia de género foi premiada no 2018 como a mellor de todo o país na temática de violencia contra a muller. Bueno, ao longo da mañá, pues, xa se terá mencionado cifras de que España é o terceiro país do mundo en demanda de prostitución, que o 39% dos homens pagaron algún momento por manter relacións sexuais e que o 90% das mulleres que exercen a prostitución fanno forzadas. Sen embargo, como ten sinalado Silvia nos seus estudios, na sociedade só atopan falta de empatía e de solidariedade, ademais dun marco xurídico que diferencia a prostitución, explotación e trata e que agrava o problema. E logo profundizarás nestes temas. Silvia é profesora asociada na Universidade de Vigo, traballa como socióloga independente e tamén é xerente fundadora da empresa social Rizoma. Dirixiu durante 5 anos os programas e recursos para a poboación en prostitución da desaparecida asociación Alecrim, que todos recordaredes, e cofundadora da Red Galega contra a Trata Sexual, que no 2015 recibiu unha medalla de Castelao de Galicia. Nos últimos 11 anos participou en 15 investigacións sociais, as dúas últimas financiadas pola Xunta e a Unión Europea, respectivamente, e ten 6 libros publicados, 2 manuais e unha guía, ademais dunha vintena de artigos sobre prostitución e ou violencia de xénero. Deixo vos con Silvia, e perdón polo erro do apelido. Nada, nada. Nada, quen dera, vamos, Silvia Pérez Cruz, madre mía. Pues, bueno, moitísimas gracias á Deputación de Pontevedra por invitarme a estas jornadas. Me encontro moi honrada de estar aquí, a máis entre caras tan amigas e coñecidas de fai moitos anos, co cal, bueno, moitas gracias. Eu como son de cu inquieto e aparte eu teño así un pouco de toda a mañán de estar aí sentada, vou me levantar e, perfecto, e así vou intentar dar un, bueno, coller brío neste tema que é moi duro e que ven a por de manifesto o que vou baixar agora é o que está pasando. A min me dixeron que falara, que vos contara, que vos achegara que é o que está pasando con respecto á trata e de que maneira se está afrontando, cal é a resposta institucional neste tema, no tema da trata. Enseguida, ainda que eu formo parte, pues, como acabamos, que sí, que con unha das organizacións, aparte de, somos 10 organizacións, entidades non lucrativas que levan moitos anos traballando con víctimas de trata sexual, de trata e de explotación e de prostitución, que é o que vamos vir a falar aquí. Enseguida nos demos conta, e eu simplemente puse de manifesto esa idea, que a trata, concretamente, está sendo un chivo expiatorio, unha coartada social para non afrontar o tema da prostitución. E de feito, aquí eu vos vou explicar cal é a diferencia, pero sí que me gustaría que pudéramos levarnos varias claves, non? De como se está abordando este tema e como tanto a trata como a explotación sexual como a prostitución é un ciclo determinado de violencia de xénero no ámbito prostitucional e que ten moitas confluencias que a violencia de xénero no ámbito da parella tamén, porque a violencia de xénero pues, se desenvolve en moitos ámbitos. Un é a parella e de feito hai moitos mitos que son extrapolables a tamén no caso do ámbito prostitucional e que se están retroalimentando e reforzando e que ten que ver tamén con os imaxinarios femininos, patriarcais, que están moi asentados na nosa sociedade e que moitos deles os apuntamos, bueno, se foron apuntando ao largo da mañá, ¿no? Que ten que ver coa sexualización, que ten que ver coa objetivización, deshumanización, unha serie de cousas que hai que preconcebir antes, ter eses conceptos ben instaurados no marco de interpretación que teñamos da nosa realidade para despois admitir determinadas cuestións como as que vamos ver agora. O que vou apuntar é cal está sendo agora mesmo o marco internacional da trata sexual,
como este ciclo, este continuum, e por que falo de continuum? Falo de continuum porque ao largo da experiencia de, bueno, moitas das que estades aquí seguramente tamén tivechedes vivencias de atendemento, asistencia a mulleres que se atopan nunha situación de vulnerabilidade extrema que fai que a prostitución acabe sendo e se interiorice previamente como unha saída posible nun momento dado da súa vida. E resulta que nun primeiro momento podría ser a prostitución, pero despois se volve un continuo, é dicir, hai un trasvase, hai un tránsito moi naturalizado nese ciclo donde unha muller que nun primeiro momento pudo estar en prostitución ou en trata, cuidado, ou en trata, acaba na explotación sexual e acaba, tamén acaba, bueno, transita, digamos, por todos estes estadios. Son de diferentes estadios do que podríamos chamar ciclo da violencia prostitucional, non? Cal sería a resposta, bueno, non se veu, bueno, ao mesmo, a resposta institucional ante estes feitos e cales serían os imaginarios sociais que están detrás ou que, bueno, ou que se podrían apuntar como que están detrás de poder lexitimar non só a prostitución, senón tamén, e iso vámoslo ver nas análises dos discursos, eu que vou traer aquí é un pouquiño un pequeno adianto o resultado dos análises das entrevistas que fun facendo ao largo dos últimos anos con diferentes proxectos nos que me vin involucrada e que tiven a oportunidade de poder participar e ao longo de, sobre todo, 70 testemunhas de diferentes actores e axentes, moitos son fiscales, Inspección de Traballo, Policía Nacional, Guardia Civil, que de alguna maneira poñen de manifesto cales son as súas maneiras de entender, vale, ese traballo que teñen de resposta institucional de cara á trata e á explotación sexual e á prostitución. Tamén incorporei os discursos das propias víctimas, das mulleres que estiveran en calquera destas situacións, pero todas elas víctimas de trata, solo que algunhas tamén transitaron a maior parte por os outros dous ciclos, e tamén dos prostituidores, ou tamén chamados puteiros, ainda que eles, na palabra putero, ten unha certa, é dicir, entre eles, incluso os... De orgullo. Sí, sí, é como, incluso fan tipoloxías, eu son putero de pata negra, ademais, como dicindo, sabes, como se houbera categoría, é dicir, realmente eles non o ven como algo, eso, nosas mulleres, digamos, que o vemos como algo rechazable, pero eles non, Por eso, ao mellor, habría que pensar, dado que son os responsables da acción prostitucional, pois, como dicía tamén María José Barahona, non? Que creo que foi a primeira que yo escoitei, falar de prostituidores, non? Que son os que accionan, activan, non? Ese círculo que fan posible que se poña a disposición deles os corpos das mulleres. E para poder crear esa lexitimación ou ese sistema prostitucional, pois se podría estar apuntando, que é o que penso que pode estar pasando co tema da trata, que simplemente se fai, hai unha polarización desa situación. Entón, solamente se recoñece, isto vou desenvolver despois, solamente se recoñece a figura da que eu denomino hipervíctima, vale? Hai esa polarización, unha sería a hipervíctima e outra sería a puta viciosa que está fora de todos estes círculos e que son as que se lexitiman a través dos discursos que están, bueno, lexitimando ese suposto traballo sexual, non? Ben, hai que decir que así como internacionalmente o protocolo de Palermo foi o que se traspuso ao noso ordenamento xurídico, houve un antecedente histórico que tivo moi claro que tanto a trata como a explotación sexual como a prostitución eran elementos que non podrían ser legalizables e que atentaban todos eles ca vulneración dos dereitos humanos das mulleres. Eso sempre estivo claro. E, de feito, nesta Convención para a Represión da Trata de 1949, que, é máis, se falaba de... Por eso que sí que é moi importante como se nomean as cousas e como se denominan. Non se falaba, porque ahora todo o mundo TSH. A máis que tipo de tratas, que se trata laboral, trata para mendicidade, que sí que é certo que existen moitos tipos de trata, pero nalgún momento se desdivisou a palabra de muller. E xa non se fala de trata de mulleres, se fala de TSH, trata de seres humanos.
cando inicialmente nos documentos internacionales, efectivamente, cando se fai revisión histórica de onde veu toda esta legislación, onde veu cal foi o devenir e a evolución do tratamento internacional do tema da trata, sempre se tivo moi claro que era unha cuestión de xénero que atendía sobre todo e directamente as mulleres e as nenas. Se poñían tamén os nenos, precisamente porque tamén se organizaban mercados para a súa explotación sexual, pero era unha cousa claramente de xénero, cousa que agora parece como que pues non se fala da mesma maneira, non? E aí, no convenio, se instaba aos estados de falar sobre todo, a pesar de que o convenio se titulaba Convenio para a Represión da Trata, se instaba de que era toda a prostitución, é dicir, toda a trata ou a calquera organización con fins da prostitución, nin sequera se falaba de explotación sexual, teria que estar sancionado e penado. E iso era o que inicialmente estaba previsto facer. Que pasa? Que tuvo pues, outro devenir, como ben vemos. A pesar de que o protocolo de Palermo é, digamos, o que todos os Estados membros recoñecen como... Bueno, e de feito foron os que se transpuso. Básicamente, ten as súas eivas tamén. Iso hai que dicilo. Ten as súas eivas, pero... na definición que esta foi a que se transpuso ao noso ordenamento xurídico, o articulado 177 bis, vamos a deixar ben claro de que estamos a falar cando falamos de trata e como dentro da definición vamos a caer no que me dixo a min un fiscal nunha ocasión, que efectivamente é así, que eu puden comprobar, se comproba cando estás sobre o terreno, non? Facendo campo, pero cando despois tamén o verbalizas cas persoas que son asentes responsables da súa persecución, pois a verdade que resulta certamente bueno, moi impactante que che digan que efectivamente hai delitos que se persiguen e outros delitos que non se persiguen, vale? E un deles é o da explotación sexual, evidentemente. Pero dentro da trata tamén. E cal é dentro da trata o que non se está facendo? Ben, a trata supónse que é toda aquela organización, captación, traslado para a explotación sexual dunha persoa. E nese proceso, con fins de explotación, neste caso sexual, cando falamos de trata sexual, pero estamos falando dun delito que hai que entender que é incluso tendencial, é dicir, que se conceptualiza para que non fai falta que chegue a producirse a finalidade da explotación para ser considerado xa comitivo, suxeito de ser perseguible, non fai falta nin sequera que se cometa. De feito, hai casos que a nós nos ten chegado de que unha persoa que estaba un conductor dun autobús que viña de Rumanía detectou que unha rapaza moi nova que estaba soa, que viaxaba no propio autobús con unha serie de... Por iso que a todos podemos ser detectores, non? De situacións de trata, con unha serie de indicios que ele percibiu, sobre todo o medo, a desorientación, o aillamento, o feito de que estuvera pues, nunha situación que pudera facer de indicar que efectivamente podría estar nunha situación de violencia, non sabía moi ben exactamente cal, pero aí houve unha detección de unha víctima de trata sin que se produciera, nin que fora necesaria que houbera a chegada para a súa explotación sexual. E ele o denunciou nese momento porque o falou con ela e a partir de aí pues, iniciouse un proceso de acollida que, bueno, que tivo bons resultados neste caso, pero casi sempre non é así, Ben, a captación, o transporte, o traslado, a acollida ou a recepción de persoas recurrindo, e aquí isto é fundamental, ben a amenaza ou uso de forza ou outras formas de coacción, o rapto, o fraude, o engano, pero atención, aquí empezamos a desdibuxar unha que me comentaba o fiscal de que hai delitos que non se perseguen tanto, non? Que é o abuso de poder ou dunha situación de vulnerabilidade ou a concesión ou recepción de pagos ou beneficios para obter o consentimento dunha persoa que teña autoridade sobre outra co fins de explotación. Esta segunda parte, vale, que non estamos falando de que se ten que producir a vez, non, estamos falando de é dicir que non é necesario
non é necesario que se produza a coacción, nin a forza, nin o rapto. Con que haxa unha situación de vulnerabilidade que propicie que esa persoa, derivado dun abuso de poder ou do que nós nos constatamos moitas veces na intervención, que é a servidumbre de débeda, simplemente que haxa ese compromiso que se adquire con moitos dos denominados, bueno, que nos chamamos de tratantes, elas de chaman prestamistas. Porque ao final, a relación e o vínculo que se establece con que elas denominan moitas prestamistas, que son tratantes en realidade, se debe a esa concepción que se produce e ese vínculo que se produce no que nos denominamos servidumbre por débeda, ¿no? E que ata a esa persoa para poder sair deste proceso. A explotación inclúe derivada da prostitución, co cal aquí estamos falando de que en ningún momento, verdade, se menciona, e de feito é algo crucial que despois tamén se constata na intervención, que é totalmente, como pasa en calquera outro tipo de trata, é totalmente irrelevante que a persoa coñeza a finalidade pola cal se organiza o mercado ou todo este proceso. É dicir, na trata, de feito, nas situacións detectadas de trata noutros espacios, como pode ser na laboral, no caso dos homes que eu teño acompañado en inspección de traballo, donde se detectou pois naves de marroquís que estaban confinados traballando 20 horas o día por 200 euros, como me dixo un inspector de traballo, a nadie se lle ocurre preguntar se queren estar ali, se consentiron estar ali. Non se lle pregunta iso, porque como me din eles, é irrelevante. Cando hai unha vulneración de dereitos, mas cando estamos falando de fundamentais, porque ademais xa sabían o que lles iban contestar, De feito, así lle din. Eles queren traballar 20 horas ao día por 200 euros ao mes. Están encantados, moitas veces, de estar nas naves, confinados, para poder sair adiante e pagando unhas débedas desorbitadas por organizarse todo ese día e vir ali a ser explotados dunha forma tan salvase. A nadie se lle ocurre preguntar se están ali porque queren. Sin embargo, que curioso que no tema da trata sexual e cando afecta as mulleres, resulta, e de feito é, vos trouxen aquí declaracións de policías e guardas civis, donde no seu discurso, no devenir da entrevista, realmente se topan dicindo no, pero que elas condixéronme que aí estaban porque elas querían, que realmente no club están pola súa vontade. E eu dicindo, pero, a ver, e que? É dicir, importa? Importa que se desese, non, unha situación cando se constata que é unha vulneración dos dereitos? Pois no caso de outro tipo de manifestacións está clarísimamente e se ve clarísimamente que é irrelevante. Sin embargo, neste non. Evidentemente aquí pasa algo, non? Aquí pasa algo para que efectivamente se instaure esta idea por parte incluso das forzas e corpos de seguridade do Estado, que son os encargados de responder, vale, a este tema. Bueno, quería que tamén se entendera, sobre todo no tema da trata, que non podemos velo, ainda que sí que hai unha captación, traslado para a explotación, temos que entender que isto é un ciclo. Eu coñezo moitas mulleres que foron retratadas, é dicir, que despois de voltas do país de orixen volveron a padecer esa situación despois de ter pasado por todo o proceso, e que hai que diferencialo do que inicialmente si estivo penado, que foi o tráfico, vale, que moitas veces se utiliza como se foran sinónimos e non o son. O tráfico simplemente é o cruce ilegal de fronteiras entre os estados, nada máis. Ese é o que significa, non vulnera dereitos fundamentais das persoas, vulnera pois os dereitos das fronteiras, non? Das migracións, nada máis. É dicir, non afecta aos individuos, é dicir, o ben jurídico a proteger nin sequera ten que ver coas persoas, non? Por iso que non é o mesmo. E a trata, sin embargo, pois afecta pois os, bueno, en este caso a sexual, a dereitos fundamentais, non? Temos que entendelo como un ciclo, un ciclo que se pode estar constantemente retroalimentando, É curioso que este organismo, que é o UNOC, que é a organización que forma parte das Nacións Unidas e que está vinculado á investigación do crimen organizado, este sacando permanentemente documentos técnicos moi, moi valiosos, creo eu,
precisamente porque detecta que o que vos comentaba antes, que o abuso da situación de vulnerabilidade de outros medios resulta ser elemental para que nos Estados membros actualmente en Europa non se este perseguindo a trata. E aquí neste documento temático de feito o que fai é advertir aos Estados miembros e sobre todo as, pues, aos sueces, as forzas e corpos de seguridade de que están eludindo unha parte fundamental da transposición do protocolo de Palermo e que non lles están facendo ningún caso a toda esta, a todo este aparato, non? Que pode ser facilmente, que podría ser ter un recorrido instrumental nos nosos procedimentos e nos marcos jurídicos e que, sin embargo, non se está atendendo. Solo se está atendendo a un tipo de trata. E tamén responde a algo, evidentemente. Responde a algo, eu vos vou apuntar o que creo eu que responde. Pero bueno, de momento vamos a quedarnos ca descripción do fenómeno de que é o que está sucedendo, non? Co tema da trata. Primeiro, que o prexuicio do consentimento está invisibilizando a multitude, por non dicir casi todas, diría eu, víctimas desta situación. O novo marco legal é certo que é un avance, é insuficiente, pero xa só con el, fixadevos que isto xa o puxen, cada vez teño máis claro que o feito de que podamos agora mesmo desenvolver un procedimento, unha reglamentación do que existe, das leis sancionadoras que existen, xa podría ser un mecanismo forte, bastante forte, para poder afrontar este fenómeno. Sin embargo, non está sendo, vamos, ni siquiera o que está sobre a mesa se está atendendo debidamente. No caso de Galicia, nun estudio que podedes descargar, porque está libre, que é o estudio que se fixo exploratorio de trata de persoas en Galicia, que non só está circunscrito a trata sexual, senón tamén a laboral, pero no caso da sexual se detectaron, según as ONSs, 1.500 víctimas en 2 anos aquí en Galicia, e sin embargo só 5 foron obxecto de procedimento judicial mediante denuncia, porque a maior parte non denuncia. Evidentemente, cales son as dificultades que se atopan as persoas que están nesa situación? Vos ouvide algo? Ten moito que ver cas víctimas tamén no ámbito de violencia de xénero, no ámbito da parella, que sí. É todo un proceso. Hai un proceso de asimilación neste ciclo de violencia que ten moito que ver con toda esa preparación que desestructuración, verdade? Cando, para poder posibilitar que unha persoa exerza dominación sobre ti, ten que haber previamente un traballo de que a persoa se desestructure, non? Para que ti pases a non considerar nin sequera as túas propias necesidades, nin que ti sexas considerada unha muller que pode tomar as túas propias decisións. Eso se prepara previamente. No caso da prostitución, e no caso despois que se dá tamén a explotación sexual e na trata, hai unha falta tamén total de autoconciencia de ser víctima de vulneración de dereitos. E isto que imposibilita, evidentemente, e é no que se dá en moitas ocasións cando se retroalimenta, non? A verdade, as forzas e corpos de seguridade teñen que facer inspeccións, as realizan, non están sendo efectivas, porque tamén hai que ver como se realizan, que se é outra, así, no modus operandi tampouco é que sea o máis adecuado, pero aínda que non fora o máis adecuado, tampouco podes esperar, como solamente se está vendo a víctima captada, raptada, que este encadenada a unha cama, todo o que se sala de aí, pois non está formando parte das intervencións. Entón, o feito de que se lle pregunte a unha víctima que forma parte dun cuestionario que se lle fai, no propio ámbito prostitucional, está usted sendo víctima de trata? Bueno, así nos vai, non? Con moitas cousas. E nisto, pois, tamén hai un medo en inseguridade a que podría ter certa conciencia de que podría estarse vulnerando os seus dereitos nese contexto, non? É o que me decía tamén un policía, a ver quen é a guapa diante dos seus tratantes, de quen teña a cara de dicirme a min a ver que vas facer, non? De que sí, por favor, axúdeme, non? Cando veñen moitas veces ou hai un determinado perfil de mulleres que están, precisamente, que veñen de países empobrecidos onde a corrupción está generalizada de tal maneira que a ver quen é a guapa tamén que confía en que unha persona desconocida, por moi que sexa, que teña un uniforme, sexa a persoa que lle podo
delegar, non ter confianza suficiente como para decirlle en que situación se encontra nun momento dado que veña nese momento, pues de forma urgente e que despois se vai a ir. É dicir, imaginádevos. E despois está tamén a dificultade que se pode dar incluso ao propio acceso, porque agora, efectivamente, temos visibles os clubs de alterne, que é un dos ámbitos onde se poden concentrar a maior número de mulleres en situación de prostitución, que é onde se poden detectar estas situacións. Pero cada vez máis isto tase trasladando. Cada vez máis, como se dicía amañá, os espacios son cada vez máis privados. Agora, xa non é só, xa non se pasa xa a pisos de contacto, senón tamén a redes sociais. Directamente os contactos se fan ca rede social e visitando a domicilio. Co cal aí, imaginádevos a dificultade, non? Que se podría ter de acceso a potenciais víctimas. E despois está tamén que cada vez máis, e sobre todo se dá un perfil tamén de detección de determinadas víctimas. Apenas se dan de chinas, por exemplo, cando sí que é unha orixen que... E iso é tamén polo acceso que se ten ao coñecemento desa situación derivado de que non se coñecen os idiomas. E elas tampouco. Teñen as ferramentas, non lle damos tampouco garantías, nin teñen as ferramentas para poñelo en conocimento. No tema... Isto casi prefiero volver a él despois... E quería comentarvos este ciclo, ¿no? Este continuo, este ciclo da violencia prostitucional. E quería ver, ou polo menos que entendéramos, esa acuartada do marco jurídico que sí que establece distincións. Efectivamente establece distincións, ¿no? No caso da trata sexual, sabimos cal era a definición. No caso da explotación sexual é a intermediación lucrativa dun terceiro da prostitución, vale? Dun allea. Sí que é certo que co 2015, que a reforma do 2015, eso que se consideraba nun principio un avance, porque se estipularon tres condicións que se tiñan que ser necesarias para poder demostrar o proxenetismo, porque desgraciadamente desde 2003, que foi cando se sancionou e se apareceu no Código Penal a explotación sexual, resulta que era un articulado que non tuvera ningún tipo de recorrido en base a instruccións do Tribunal Supremo que efectivamente, bueno, para poder demostrar esa situación de intermediación lucrativa da prostitución allea, vamos, casi había que, pues, aparte de testimonio, pues, sobre todo da víctima, cousa que, como ben sabedes, noutros procesos de violencia de género, temos que empezar a actuar ao margen de depositar a responsabilidade no testimonio da víctima, como ben sabemos, e constatamos noutros tipos de violencias, neste, pois tamén, e resulta que a maior parte dos procedimentos non chegan a término, porque ademais as víctimas pois non son deste país, e se lle perde a pista e non hai maneira de articular unha resposta adaptada aos procedimentos tan longos que se producen neste tema. E na explotación sexual, efectivamente, esas tres consideracións para poder demostrar asistencia da explotación sexual, hai unha delas que realmente si podría ter recorrido, que é o do abuso da vulnerabilidade, a demostración de que non lle quedaba máis remedio que poder exercer. E aí sí que podríamos ter nós como técnicos sociais, os que seamos técnicos sociais de intervención, ao mellor si podríamos ser, non, como peritos, que puderan acreditar esa situación. Que pasa? Que non articulamos. Non estamos articulando unha resposta adaptada ao marco xurídico, porque estamos seguindo dándolle voltas ao tema da prostitución, que é a cuestión de fondo realmente, que é o que de algún xeito se sigue a través das ordenanzas municipais, incluso se entran en contradiccións, e o que está de fondo, e por eso o feito de que se siga ainda sen atacar o mercado sexual aquí en España en general, se debe principalmente a esa coartada de que, bueno, vamos a tocar unha punta do iceberg, a outra a deixamos un poquinho libre, e a prostitución xa directamente nin se cuestiona. E ese é o que está de fondo. Os exercer a prostitución, como debe de ser, non é ilegal, como debe de ser, porque iso sería situar a muller nun espacio de maior vulnerabilidade, xa lle chega abondo con que podría ter. Non debe de ser ilegal, pero sí que debemos entender a ilegalidade destes outros dous procesos, que é o aproveitamento e o proxenetismo e a intermediación lucrativa e o comercio sexual. Aí, como podría ser noutro tipo de violencia de xénero, non?
O que está pasando actualmente eu resumiría neste cuadro. IP son institucións públicas, JF son forzas e corpos de seguridad e ONSs, e disociación da realidad se refiere aos clientes ou prostituidores e ás víctimas. Eu falo deste fenómeno que se produce para poder atacar dunha maneira que os propios actores entenden como sostenible real, digamos, esta problemática. E a ver se consigo explicarlo de forma o máis simple posible, que é as institucións públicas, nas institucións públicas como poden ser os ayuntamientos, por exemplo, se produce o que se podría denominar un corte sincrónico da realidade. Isto que quere dicir? Que se descontextualiza o fenómeno da prostitución e moitas veces interveñen a cegas. De feito, na experiencia de coñecer o que se facía en dous ayuntamientos, como pudo ser Valencia e Barcelona, se producía este feito, que é, por exemplo, no ayuntamiento de Valencia, vamos empezar polo de Barcelona, no ayuntamiento de Barcelona había unha ordenanza municipal que penalizaba a compra e a venta de servicios sexuais na rúa, do que les denominaban servicios sexuais, non? E iso o ejercía a competencia da Consellería de Seguridade. Sin embargo, a Consellería de Igualdade, que facía? Poñía a disposición das mulleres técnicos que axudaban para que esos recursos de sancionadores desas multas, puderan non chegar adiante. É dicir, que por un lado, nunha Consellería facía unha intervención que se supoñía que era para disuadir o comercio sexual a todos os niveles, perjudicando incluso as propias mulleres en situación de prostitución, e por outro, se estaba poñendo panos quentes, vamos, vendas a unha situación para poder corresir algo que se estaba generando por si mesmos. É dicir, era como descontextualizar, non ter claro unha intervención integral, evidentemente. E moito menos, poñendo de manifesto tamén, que había unha gran descoordinación entre as propias consellerías do propio consistorio. No caso de Valencia, pois, algo tan que parece de risa, pero que realmente foi así, é que, por un lado, houve unha campaña moi forte de sensibilización contra a explotación sexual e a prostitución, e por outro, resulta que unha gran empresa, bueno, unha empresa de prostíbulos se lle permitiu financiar a súa publicidade nas marquesinas dos autobuses, que resulta que era unha concesión municipal. É dicir, o que dices ti, que se non las cuelan, nos las cuelan, ¿no?, por todos lados, e todo porque non hai coordinación e porque tampouco se ten moi claro onde se debe de intervir. E non se implica a todas as concejalías que podrían estar inmersos no que podría ser esa actuación. Entón, claro, se producen cousas que tú dices, pero como é posible? Pois, é dicir, por un lado se facía a sensibilización, se gastou ese dinheiro, e por outro, pois, se permitía por parte da propiedade do propio concello, pois, a difusión dos prostíbulos de Valencia. No caso das forzas e corpos de seguridade, as ONS, se produce o que podríamos chamar fragmentación da realidade. Isto que quere dicir? Quere dicir que como este fenómeno estamos falando de que é inconmensurable, bueno, como é tamén a violencia de xénero no ámbito da parella, ¿verdad? Entón, que se fai? Se selecciona, se segrega e se intervén na parte que consideras que podría ser asimilable para os recursos existentes, simplemente. Por iso, no caso das forzas e corpos de seguridade, como me dixo un policía, aquí solamente se trata la que viene a poner la denuncia directamente, si llegamos a saberlo, ou te topas con esa realidad por narcotráfico ou por outro tipo de investigacións. Punto. No caso das ONSs, pois, son moitas veces as derivadas das propias forzas de seguridad que necesitan que se lle dé soporte na asistencia porque hai que telas a man no procedimento judicial. É así, nada máis, a pesar de que efectivamente se hagan outros papeles importantes, eh? Pero, bueno, de feito, o que se reduce moitas veces os programas de asistencia. E vamos aquí a la madre del cordero, que é o caso dos prostituidores e das propias víctimas. Que sucede aí? Sucede aí algo que podríamos denominar disociación da realidade. No caso da víctima, penso que é comprensible, hai unha disociación, incluso despersonalización do seu propio corpo, para poder asimilar, ter que estar a disposición do placer do outro sin que ter en conta o meu, porque iso é sistemático, e esa situación sistemática
genera, ten necesariamente que generar mecanismos mediante esos cales, as persoas nos dotamos de defensa para poder afrontar esa situación. Eso está moi investigado. Melissa Farley, de feito, fixo estudios internacionais con moitísimas mulleres en situación de prostitución. Prostitución, ni siquiera estou falando de trata e explotación sexual, que podría ser un engadido da violencia, non como un grado máis, non? Da exposición. Non é que sea un grado máis, é que hai un riesgo maior de sufrir máis violencias, non? Pero xa de por sí a prostitución é unha violencia. E o feito de que non se este abordando como tal, o feito de que esteamos dándolle voltas e pensando que non estudando, non reconocendo o dano que xenera o exercicio propio da prostitución, xa é de por sí unha perversión. E se produce esa disociación precisamente para poder afrontar esa situación, non? De sistemática, de estar afrontando pues eso, o que vos supoñeredes que ten que facer todos os días. No caso dos prostituidores pasa que tamén disocian, pero que lles pasa? Que pasa con esa disociación? Disocian da realidade deste ciclo de violencia. Como me decían, organicé unha ocasión un grupo de discusión de homes que nin siquiera eran nun primeiro momento, porque eu así como puden ter acceso a facer entrevistas personales a homes personales individuais, aí non había problema de contar a súa experiencia nos ámbitos prostitucionais, si o había, se os quería reunir. Sabedes que nos grupos de discusión é unha reunión donde en torno a un tema con persoas que non coñecen entre sí, pois se poda desarrollar. Non estaban dispostos ningún, a pesar de que tiña, para poder reunir, non estaban dispostos a afrontar de que o mellor o que teño de enfrente é un colega meu, ou que sepa, dado que eu estou casado e con parella, que casi todos están casados e con parella, non me quero ver exposto nunha situación de que a saber que me posa aí enfrente. Entón, nin quero que me digas quenes son, porque entonces sería reconocer, non, unha práctica que, bueno, entre eles podría ser, bueno, de feito hai unha gran connivencia, pero queren decidir eles con quen, queren verse no propio contexto, non queren salirse dese contexto. Entón, eles mismos, cando falábamos de trata, e lle preguntábamos, temos falado de como se coñecía, se esa situación das mulleres se coñecía, de que en que condicións estaban no exercicio, dicían que, a ver, que a trata, que eso era unha película. A trata é algo que se conta na televisión e que pasa, pero que eso non pasa nos sitios aos que nos vamos, non? Eso non se recoñecía. Hai unha disociación total da consideración de que esa é unha realidad posible e que te pode afectar a ti. E se é posible, é unha invención da muller perversa, porque se imagina que é unha muller perversa que me está contando unha historia para poder coller máis cartos, porque é o que realmente se quere, que son, pois eso, mentirosas, non? Que o que queren é buscar máis o seu beneficio. Ben, este é un caso documentado dunha rapaza de 18 anos que se tirou dunha ventana dun terceiro piso, creo que foi ao lado da comisaría de Vigo, en López Mora, e que non foi detectada como víctima de trata, precisamente porque para poder detectar unha situación, primeiro te tens que concebila. Non é, eso da disociación da realidade, ao mellor, non lle pasa só aos prostituidores. Ten que haber unha concienciación previa, ten que haber unha sensibilización previa por parte dunha comunidade ou dunha sociedade ou de todos os que estamos aquí para entender que calquera persoa que poda estar andando pola rúa ou que vai a unha farmacia ou unha peluquería, que este nunha situación que ao mellor comparte espazos conmigo, resulta que podría ser víctima de trata. E esta rapaza sí estuvo retida nun piso. E se soubo de casualidade, porque a súa compañeira, que estaba ali alquilando tamén outra habitación, pois acudiu a unha asociación e comentou esa situación, se foi visitar a Dara ao hospital, ao Nicolás Peña, onde foi ingresada, porque foi ingresada a un psiquiátrico, porque se iba a tirar dun cuarto piso. Pois porque seguramente estaría mal da cabeza. Vos sona, non? Todo isto, verdad? Parece que estamos sempre dun déjà vu, as mulleres locas, non? E, é dicir, se lle pasa algo, bueno, é que parece que estamos sempre reproducindo os mesmos esquemas e patróns que afianzan e lexitiman que esta situación de violencia sexa aínda non considerada unha situación de violencia. Non foi detectada
E ante, cando se lle comentou o psiquiatra, o seu psiquiatra, mira, os tratantes, perdón, as persoas que a están visitando non son os seus familiares, son os seus tratantes, Así que vamos a abordar isto de outra cuestión. A resposta do psiquiatra foi: pero que me estás contando? Se son xente moi integrada, unha está ben escuchando o Celta. Imaginadevos para que un poda, cando falaba da disociación, non? Cando falaba da disociación, imaginadevos hasta que punto temos que ter nós o noso imaginario tamén, e todos estes preconceptos para facernos resistentes a poder admitir que podemos estar ante unha situación de trata e non vela diante. Non a vemos diante. Vos soa, unha vez máis, como pasou no ámbito da violencia de xénero na parella, verdade? Cantas veces nos demos conta de amigas, compañeiras, familiares, que nun primeiro momento, pero como é posible, como non mo contaches, ou como non, no? Cantas veces temos que, nisto pasa exactamente o mesmo. Se reproducen os mesmos mitos, se reproducen os mesmos patróns, e temos aí unha labor e unha débeda, unha deuda moral, non? Con todas as víctimas, precisamente por non terles reconocido o seu estatus de víctima. Ainda que moitas veces para falar dese estadio de supervivencia, que a min, que agora xa nisiquera se quere falar de víctima tampouco, parece que sí, hai que falar de superviventes, pero para ser supervivente primeiro tens que pasar polo proceso de ser consciente de que fuches víctima, ¿eh? E parece que eso tampouco se quere afondar, eso é moi importante. Seguimos disociando, ¿no? En fin, isto que eu creo que está sucedendo e me valida, isto é a interpretación dos discursos cos que me topei, ¿eh? Cando vos conto todo isto, non é porque eu pense que efectivamente foi así, senón que é xenerado a partir do análisis dos discursos de todas as entrevistas que estiven facendo a todos os axentes que interveñen neste tema. O que me decía o fiscal tamén, e creo que é unha saída, por iso vamos a apuntar as saídas, que se poden estar facendo? Algúnas cousas xa se fixeron, como é a prueba preconstituída, que é tomar declaración á víctima para que xa sexa un elemento probatorio no proceso judicial, vale, está ben, e non estar, non que a víctima este pendiente de todo o procedimiento e que teña que chegar a... hai moitas cousas que se poden facer, pero unha das cousas que temos que tamén que facer é que toda esta doctrina consolidada de la valoración del testimonio de la víctima hai que modificala, é dicir, vámonos poñer a traballar. Se pode facer investigación proactiva, se chama. E non só estar a facer investigación reactiva, que é que se che presenta a situación e ti ter que responder. Non. Mas aquí non estamos falando dun ámbito privado. Aquí estamos falando dunha situación que, como apunta, como ben dixo a compañera nas memorias de Fiscalía, xa levan dicindo casi 10 anos, señores, rastreamos o diñeiro. Hai maneiras de facer investigacións proactivas donde se poden desactivar moitos mecanismos dos cales están organizando, polos cales está organizando o mercado de sexo en España. E non se fai. E a única razón pola que non se fai, razonalmente pensada, decir, bueno, é que a ver, se están as ferramentas, está o Código Penal, podes ter os recursos, os propios fiscales, e non só os fiscales, senón moita xente dentro dos estamentos de todas estas forzas e corpos de seguridade, ONSs, dicimos donde apuntar as cousas, a mí só se me ocurre que simplemente non hai vontade de querer facelo. Eso de primeira. Evidentemente, esa vontade, vamos ver por que pode estar por que pode estar viciada. Pois como me dixo un guardia civil, mas recordo textualmente, pero Silvia, tú que queres? Cerrar todos os clubs. Pero a donde vas? Pero de verdad, que queres facer? E aparte non é só iso, pero ti eres consciente de que por aquí pasa o alcalde, verdad? Por aquí pasa o juez, por aquí pasa tamén todos os que resulta que teñen un papel importante na toma de decisións de querer perseguir este delito. Home, non é casual que se dice que hai delitos perseguibles e outros non tan perseguibles, ten que haber toda esa... Bueno, que tamén xa falou a mañán, que dixo Rosa Cobo, non? Ten que haber toda esa... todo ese aparato previamente imaginario que fundamente precisamente que isto despois na práctica se dé desa maneira e non doutra. Para iso ten que estar xa preconcebido, xa ten que estar fundamentado e así ten que estar razonado tamén.
E as home, por eso as inspeccións preventivas non están tendo resultados, claro, vale? Moito tamén é por como se está facendo, pero non está tendo resultados. E despois, unha declaración dun propio... Aquí, bueno, aquí xa vos la conté, non? Aquí se coge aquella que se sepa en mediante denuncia ou hechos que te puedan llegar con claros indicios de que bien engañados se encuentran en unha situación de semi-esclavitud. E eso si te llegas a enterar. E aquí todo o mundo va. Los propios policías tamén, claro, de extranjería. Los propios policías, e aparte con mucha tristeza, que me decía este policía diciendo que son os meus propios compañeros, que incluso din que son de extranjería, para ter carta blanca. Que eso xa... Pero claro, é que non é ilegal. Porque ti dices, pero éticamente non compromete que ti vayas a hacer as inspeccións e despois resulta que sabes que tes compañeros cando non... Que bueno, el dixo que non iba, pero non sei, claro. Eu non estaba ali. Entón, que comprometa a túa actuación. Non compromete algo éticamente que ti sexas un cliente destos prostíbulos e despois ao día seguinte vayas a hacer unha inspección policial. Hombre, eu creo que sí, algo sí, non? Entón, e sin embargo, non hai unha circular ni unha instrucción que cuestione algo que se supón que é unha práctica totalmente normalizada, eh? Bueno, como é normalizada con todos os outros varóns, eh? Non vamos dicir aquí que só os policías van, non? Non, non, é que a ver, se efectivamente se un cuarto, cuatro de cada 10 van, tócanos a todas, eh? Maridos, amigas e amigos e primos e, bueno, en fin, nos toca a todas. E a todos os estamentos, non? O gran problema disto tamén é que non hai garantías en todo este proceso. Non hai desenvolvemento de atención asistencial na hora de atender as vítimas de trata. Tampouco existe eso. Entón, neste momento, estamos facendo... Bueno, aquí é unha resposta que se dá moito, máis en situacións así moi extremas, non? Se fai o que se pode. E o que se pode é moi pouco. Desgraciadamente é así. Que se está producindo? Perfiles de doble finalidade de explotación, as que están en explotación sexual pola noite, despois están nos invernaderos sendo víctimas de explotación laboral. Eso é o que se está producindo. E facendo outro tipo de... bueno, e sendo explotadas de outra maneira. Es decir, se rentabiliza de todas as maneiras posibles os corpos das mulleres. Para o traballo, para o sexo, para todo. Para todo que se poda. Na reproducción, evidentemente, e demais. Por que fai a UCRIF? Porque esa é outra cousa. Que fai a UCRIF atendendo casos? Se supón que debería ser tratado como un tema de violencia de xénero, por que non se adscribe a trata sexual a unha unidade que este especializada en violencia de xénero? Por que unha unidade de falseamento documental? Estranxería e falseamento documental. Pois ao mellor hai que empezar por aí tamén, non? De que maneira as institucións están ordenando como intervir neste fenómeno? Hai unha gran revitimización porque, como me decían, e a percepción que teñen moitas víctimas é si ti denuncias, pero é que despois todo se perde no limbo dos sustos. Vos só dá algo. Igual que nas vítimas de violencia de xénero, verdade, no ámbito da parella. É dicir que non vou pasar por alto algunhas pantallas para poder finalizar e aquí xa temos ferramentas para poder intervir. A Directiva 2011 da Unión Europea xa 2011, que non andamos con retraso. No 2011 xa se apuntaba aos Estados membros que tiñan que iniciar procedimentos mediante os cales se penalizara a demanda, que era pedagóxico e que estaba tendo moi bons resultados nos países nos que se instaurou. Se sigue cuestionando. Non temos maneira de poder abordar isto. E cando se aborda, pois atopámonos sempre con moitas e claras resistencias, evidentemente. E unha é, precisamente, ni siquera poder intervir na lei, que temos unha lei de publicidade non sexista, e, sin embargo, están os clubs de alterne anunciados en moitos espacios publicitarios. En fin, vou rematar con unha reflexión do que foi o meu director de tese, que eu tiña yo moito cariño, que é Juan Luis Pintos, e que falaba, e sempre empezaba as súas clases dicindo... Eu creo que no tema da violencia de xénero creo que é fundamental entender isto, que é que se alguén define unha situación como real, será real nas súas consecuencias. É dicir, que fai que unha muller que fora víctima de trata sexual permaneza nunha situación moitas veces de explotación e mesmo despois pase á prostitución? Que é o que fai posible que isto se dé lugar?
fai no posible porque a que non se considera suxeito de dereitos. Se lle está dicindo desde o seu marco e sobre o seu contexto, como lle dixo, como me contan moitas vítimas, é que isto que hai para vosotras. É lo que os queda. É para los que estáis destinadas. E despois ti o asimilas e realmente to crees. É o que din moitas mulleres. É que senón que fago? Se é o único que, é o único que coñezo. Dende nena, porque iso é o tema, xa se aprende dende nena. En fin, hai que empezar a preguntarse por que hai cousas que sí se creen e outras que non. Cales son esos contos que nos están contando deste tema que nos creemos e outros que non. Isto vou deixar para outro día, porque isto é un pouco resultado de precisamente todo isto que vos estou comentando, que solamente se está detectando a hipervíctima, está desvictimizada, que é a real, moitas son en situación de prostitución e nunca van a ser detectadas como vítimas de trata, siguen e seguirán estando e transitarán esos espacios, e despois se dá unha gran paradoxa que sucede con moito, que sucede particularmente neste caso de delitos, porque sabedes que na criminoloxía feminista se constata que as mulleres non somos moi dadas á comisión de delitos. Pasa por algo, evidentemente, hai unha socialización que está aí. No caso da trata, sí que se producen moitas detencións de mulleres tratantes tamén. E iso por que sucede? Porque moitas foron víctimas. Foron os que podríamos denominar a gran paradoxa, que son as víctimas que se voltan victimarias para poder liberarse da súa opresión. É tanto o daño que genera o proceso de adaptación a estas situacións que unha muller, con tal de salir dese proceso de opresión, se volve, se fai falta na opresora. Porque a min eso non me volve a pasar. E se teño que incluso mercadear con compañeiras, con veciñas do meu pobo para que eu poder salir desa situación, o fago. E de feito fan. Son, pois eso, víctimas victimarias que, bueno, tentan resarcirse dese dano de algún xeito. Que paradojas, non? E que perversión. En fin, moitas gracias por escutarme. Gracias.